É que ven fresco ainda, ven fresco da hora. Estou quente, estou quente. Algo de chulería tamén hai que meterlle, non? Bueno, quedoulle fantástico, Digo, algo, non? Algo é quedoulle ben. Quedoulle moi ben, Ah. sí, sí. Vamos xogar algo que me encanta, que é unha fantasía, que é unha maravilla. Vos como xornalistas, como persoas con estudios, como persoas que estades aí cas noticias, cas novas cada día, máis ou menos podedes chegar a coñecer quen é o protagonista da noticia solo con velo. E así vai ser. Vai aparecer aí unha noticia de bastante recentes, e que seguramente nos acordaremos todos. E vai entrar unha persoa. E eu preguntareivos se esa persoa é o protagonista ou a protagonista da noticia. Simplemente vendo. Vou vos deixar facer unha pregunta a cada un, que será máis humillante ainda. Resposta consensuada? Consensuada, de grupo. Non competimos. Equipa. Consenso non quer dicir diálogo, Consenso. Vale? Primeira noticia, seguro que igual a lembran vostedes. Esta é a noticia, primeira noticia, mirad. Lévano de despedida de solteiro con cura, enterrador e coche fúnebre. Os colegas, que eran moi guais, colleron a esta persona e levaron de despedida de solteiro co cura, co enterrador e co coche fúnebre. E pon a corona, as verbenas non te olvidan. É de xullo do 2025, deste verán. Vamos a ver que entra a persoa e a ver se este é o protagonista ou non desta noticia. Vamos a ver. Señor. Sí, señor, non entrou con tanta chulería lendoiro, aquí. Que tal, David, como estás? Intento estar ben. Tú estás de maravilla, Tomaste unha cerveza agora antes de... No. Moi ben, este David é o que teóricamente pode ser o protagonista, o solteiro, que... A noticia dicía que o noivo se casa este sábado. En xullo. Este sábado, entón, claro. Este que ven. Este que ven. Este ahora. Este que ven, sí, pasado mañá. Que eu quería preguntar se tiña o... Claro, pero se non casou aínda, se tiña o anel. Bueno, no, casa, si ele é o protagonista da noticia, bueno, facerlle unha pregunta sin Vai pasar. chover, Sin pasarvos tampouco. Vai chover, Estás nervioso? Isto foi unha despedida de solteiro. Así... Unha, pero ten que contestar rápido. Como se chama a prometida? Alba. Alba. Hostia, baila un voz aí, un pouco. É que teño dúbidas. Tardou, hasta o último momento. Tardou. Unha pregunta boa, por este tipo de despedidas, eu creo que sería de onde é, Porque hai sitios onde son máis, non? Veña, vai. Máis lanzados. De onde és, David? De onde és? Vilalba. De? Vilalba. De Vilalba, ui. Fraga, tío. Igual vai ser que sí. Podría ser, podría ser. Eu en Vilalba teño visto Igual vai ser cousas... Sí. David, que? Queres preguntar algo? O cura era de verdad? Era cura ou era un que iba vestido de cura? Era un gitano. No. Ah, Era de mentira. Non dixo nada, non dixo nada. Era de mentira. Alguén escoitou algo? Dixo algo? Non dixo nada. Era de mentira. Non dixo nada. Era de mentira. Era unha persona que iba de cura. Era isto. De mentira. Non era seminarista, o millor. David, vaste casar o sábado, sin vergüenza. Cuidado, tío. Pero é a primeira vez que ves aquí, digo, porque... Por qué? Está como na casa. Un pouco pola familia. É a primeira vez. Claro, aquí claro, pode Entrou ser así él un porque se pouco- ve que é un tío cachondo ou pode ser que estea facendo paripé para que vos... Xa, claro. Claro. Venga, que decides? É o protagonista da noticia, si ou non? Non te bache nada, non. No, non me trovo. No. Pa cada vez que pregunto algo, vou Eu digo non. vou calar. Eu digo non. Ei, O comodín do público. no. No. No, pues digo... Dicimos que... Que no, Dicimos que non casas sobre este a sábado. Con no. dudas, temos dúbidas aí. Veña, comprobamos. David é o protagonista desta noticia, si ou non? Pa onde vas? Sento, Ah, vale, non sei, tú sabrás. Vai casar. Estate quieto, joder. É o protagonista, si ou non? Si ou non, si ou non, si ou non, si ou non? Sí!
David, fai un resumen do que pasou que o poidan escoitar nenos, nenas, que o poidan escoitar todo o mundo. Un resumo. Fácil. Que pasou? Engañaronme, levarme a un bar, A un bar. bebendo eu auga, En Vilalba. coa rapaza, sí, en Vilalba. Como que rapaza? Que a túa prometida. Uma jefa. Jefa? Prometida. Dixe prometida. Vale. Bueno, jefa, Vale. jefa miña mãe. Sí. E apareceu ali o tinglao todo. O tinglao que era o coche da funeraria, Un coche da funeraria. meteronte dentro. Cos coronas, non se atreveron. Cos coronas, que puñía, bueno, realmente era a despedida da miña soltería. O sea, o enterro da miña soltería, non era o enterro meu. Vale. Porque se malinterpretou, claro. E había coronas, había cura, había monaguillos, as que choraban. Sí. Sabes, esas chicas que veñen atrás vestidas de negro, sí, tamén Las sabía. videras. E había hasta había o que me puña a lápida. E por que fixestes? Fiesta. E hai boda o sábado. E aí vou da Hai boda sábado. o sábado. Gracias, David. Espera, Sí, señor. Vamos ca seguinte. Dixe que había dúbidas, Bueno, Da boda, non? deixo Con aquí, tal pinta de trapalleiro podía ser ou podía non ser. Vamos ca seguinte noticia. Esta é a noticia. Desafía a gravidade saltando en paracaídas cun bocadillo de touciño dun bar de Ourense. Vístela, vístela esta. No, o mellor é que é dun bar de Ourense, sabes? Pero O sea, vístelo, no- vístelo, non? Destas esta noticia, vos. Abrimos en titulares con esta noticia. Podía ser, perfectamente. Sí. Alguén, eu non sei, o sea, vi o titular, pero non fui máis alá. Sei que alguén se tirou en paracaídas cun bocadillo de touciño dun bar de Ourense. Por qué? Pois eu que sei, casarase pa sábado, quen sabe. Vamos co suposto protagonista, o protagonista da noticia. Hola, Marina. ¿Qué tal, Marina? ¿Cómo estás? Cruzáchete por aí con David? Sí, Está ben, David, está ben? sí. Vale, perfecto. Marina é a que está aí nesa foto. A ver, pixelamos a cara, Para que... Podesme ensinar as mans? As túas mans? No. No, non seas tramposa. Home! Home, señores Armans. Hai que ir ao Ostras, detalle, as mans fixarse no parecen de detalle. Carlos Núñez, dun jeiteiro, Sí. Comunícame que a foto pode Que estar boa manipulada, pregunta, boa pregunta, o que é? Boa pregunta. Hasta que tamén fuche a... Home, bueno, claro. Home. Marina, de onde eres, Marina? De Ourense. Bueno, podía ser de... En Vigo tamén hai xente de Ourense. Podía ser de outro sitio, ir a Ourense... A coller o bocadillo de touciño, Deme un bocadillo de touciño. Non serás vegetariana? Pero a foto en Galicia, mira como se ve ali verde, ali ao fondo, non? E o minifundio. Minifundio aí todo. Minifundio. A ver, ela é a protagonista ou non? Eu digo non. Eu digo non tamén. Iso podemos. Comprobamos, Marina. Tirouse aí en paracaídas comendo un bocadillo de touciño dun bar de Ourense, sí ou non? Sí, O sea, non teño pinta de paraca ou que? Marina, esto sí que ten que explicarlo tranquilamente. Esa eres ti? Esa son eu. Vale. Esto onde é? Onde é a foto? Po, Francia. Ah, en Francia. Fucha a Ourense polo bocadillo e fuchite tirar a Francia. Os paracas somos así. A ver, explícame. Fun polo aire, vin polo vento. Explícame isto, como é? Pois isto é que o bocadillo do pepinillo é o meu bocadillo preferido, é panceta, queixo, pepinillo. É un día Perdón, dos que... panceta, queixo, pepinillo. Sí. Como que estás? Por favor. Estás falando en serio? Non, pero deixasme un momento, porque isto así está perdendo toda a esencia. Tenche que ver ben como preparei eu no salto para que se... agora. Pero tú saltache con él. Hai un antes e un despois deste momento. Tú saltas así co bocadillo. Sí. Aí como vemos aí. Sí. Pero, unha cousa, este trouxeche tú ou fixémolo nós aquí? Non sei no eu, mándame o Andrés do pepinillo para ti. Bocadillo de altura, dende ese salto.
sabe ben. E era panceta, Queixo queixo, e pepinillo. está perfecto, sobra o queixo e o pepinillo. Pero, entón, Marina, entendo que era para facer promoción do... No. Quero É saber porque unha cousa. Podo preguntar? Sí. Puideches comer o bocadillo inteiro antes de chegar á terra? No. A ver, Canto No. comiche? Un mordisco? levo no moflete, vese ben. Aí, Sí. aí, sí, sí. Deume tempo de pegarlle dous, Dous. pero é certo que cando abrimos paracaídas dixen que fago eu aquí, os mandos, co bocadillo, e non porque o bocadillo levaba 2 días. Porque aquí chega un Foi en momento... tren, foi a veces, non... Xa. Non Aquí era o momento. Aquí chega un momento que é importante abrir o paracaídas, non? Chega un momento que... Sí. Chega un momento que xa tens que centrarte, non? De feito, levaba o bocadillo na man con que tiña que abrir. Como se sabe que cando hai que abrir? Hai un sinal? Levamos, veíase antes o altímetro, unha cousiña naranxa nise caso, e aí vannos dicindo a altura. E ao chegar aos 900 metros abrimos o paracaídas. Sí. E se todo vai ben, aterrizas. Esperemos. Se todo vai ben. A máquina almudera. Marina, moitas gracias, Marina. A mí me gustaría tirarme, Qué desastre. pero... ¿Vos tiraste alguna vez en paracaídas? No, que va. No, pero ten que estar moi... A mí gustaríame, pero... Pero sen bocadillo. Pero non sabes cando abrir. Tamén non sei. Vamos ca seguinte noticia. Sí, veña. Está, sí ou non? Acordades vos desta? Esta sí. Foi hai pouco tamén, non? Sí, mira. 7 de outubro. Un voo de Vigo a Madrid, as noticias son todas verdadeiras, Un voo de Vigo a Madrid sae con atraso porque o encargado de botar o combustible quedou dormido. E depois dices tú, é normal que marche Ryanair, porque con estas movidas... No. A noticia foi verdadeira, non? Destes la vos. Sí, claro. Sí. Ahora vai entrar un paisano, Que se supón que eu quedei todo dormido. ou non, pode ser ou non. Aí entrades vos. Vale, que entre o protagonista da noticia. Vamos. Joder. Ojalá, seña, ojalá. Ojalá. Joder, de verdad, Daría 100 euros para que fuera él, É que dixei, quedeime dormido con mis santos huevos. Que non tengo avión. Va, avión, ni que avión. E digo porque se lleve unha persona tranquila. Sí. Que entrou, tranquilo, No, perfectamente. tranquilo quedou. Cristóbal. Como estás, Cristóbal? Ben, Moi ben. non sono. Non se sabe si ves... Quer dicir, tes unha actitude maravillosa porque non se sabe si vas ou ves da cama. Sabes? Non sabes si vai ou ven. A que hora era o voo ese de Vigo a Bueno, Madrid? tampouco tú te poñes en plan CSI, preguntas... Oye, non Tú me sábelo, preguntar. pero tú sábelo. No, Sabes, non me acordo. Sabes No, que non se era pola mañá ou pola tarde? No, eu creo que non, pero parecerme fantástico que fora, Eu quero saber Fantástico. onde dormiu. Onde estaba dormindo mentres o pasaxe esperaba polo... No, a noticia creo que dicía que quedou dormido na casa. Ah, na casa. Claro, non él foi nin ao dixo... aeroporto. Mañá teño que ir traballar ao aeroporto. pero Poño o era- despertador, era- pa que? Era a Si primeira me hora da desperto mañá. ben, e si non... Pero era a primeira hora da mañá ou o voo saía ás 5 da tarde, claro, tamén hai que sabelo. Ou ás 7. Pero é que non nos vais saber contestar, Cristóbal, ao mellor eu quise. Era o primeiro voo da mañán. Era o primeiro voo da mañá. A que hora é o primeiro? A como 6, algo. Ten un nome... A ver, nos aeroportos os avións non andan con cifras exactas. O avión saldrás, ponche na tarjeta de embarque, a 6 e pico. Aprox. Xa 6 e pico. Retrasos e demais. No, aparte o que bota o combustible non ten por que saber a que hora sae. Onde, cuidado con esta pregunta que é a joder, Onde levan os avións o combustible? No tanque.
Que grande. ¿Cómo descubrirlo, Robert? Que grande. ¿Era gasolina o diésel? ¿Era gasolina o diésel? Nin gasolina nin diésel. Ollo que sabe de avións, Ollo que sabe de avións. No, que si é un crack. Oxalá. Porque os que botan o combustible non son das compañías aéreas, son dos aeroportos, entendo, non? Eu entendo que aeroporto. Personal de terra do Non ten aeroporto. a compañía cada un. Claro. Di que sí, por favor. Uf, Somos unha empresa aparte. espectacular. Eres un crack, Cristóbal. Uf. E... Veña que teño sono, Ten moito que facer. A decir que sí. Bueno, vos que decides, que é ou que non é? No, dicimos que non é, pero queremos que sexa. Pero Decides dicimos que que non. non. Eu quero facer pleno e o voto particular é que sí. Hai que ter ilusión. No. Cristóbal, sí. Vamos a apostar por Cristóbal, el, sí. veña. A tope Vamos a con apostar aquí a Cristóbal. Por favor, por favor. Cristóbal é o protagonista da noticia, sí ou non, comprobamos. Tá. A que te adicas, Cristóbal? Eu son cociñeiro embarcado. En En barcos. En Malvinas. En barco... Cociñas nun barco nas Malvinas. Pero vas cando che dá a gana a ti. Vou todo o ano. Pero por lá. nun congelador ou que? Sí. Guau. Ainda me falache aí en abril. Sí, señor, non me acordo para nada. Non te acordas? Pois ainda me falache no público en abril. Ah, ahora sí! Sí, home, que viñeras ao programa que non podías vir nunca e viñeras ao programa aquí. Ostras, e tú canto botas alá nas Malvinas? 4 meses. 4 meses alá, 2 na casa, 4 alá, 2 na casa. E non era mellor ao revés. 2 alá e 4 na casa. É o que hai. O sea, estás 4 meses ali no barco e tú cociñas. Sí. É que meu pai andou a mar toda a vida, en Jansol e noutros, e dicía sempre que o peor dun barco puesto peor era cociñeiro, porque para a xente que está no mar, o momento máis importante do día é cando vai comer. Entón, como non lles teña bo, que se cabrean bastante. Hai que terlle bo, entón. Sí. Hai que terlle boa comida. Pero é verdade isto? Tuveches problemas con algún? No. E se os tuveches, solucionaxe rápido. Claro. Ahora me acordo, sí, señor. E ahora que estás, cando volves? En diciembre. O sea, acabas de chegar. En o 29 de setiembre. E agora estás hasta diciembre. A principios de diciembre marchamos. Pero cobras igual. Claro. Grande Cristóbal, un aplauso. Un grande. Un grande. Aproveitamos, como diría Galloso, para saludar a moita xente que nos ve desde os barcos, desde Gran Sol, desde as Malvinas, polos satélites, por tal, sí, moita xente. Ahora a Dices que matemática... temos olfato xornalístico, Un olfato xornalístico que Fallastes no... todas? Todas. No, esta toda la sexta. Ao final dixéramos que sí. No, fallamos. no. Tocaría ahora un de verdad, ¿no? ¿O qué? Vamos a ver a noticia, veña. Vemos a noticia. A noticia é a seguinte, a noticia é esta. Mirad. Unha parella de Lugo chama a policía porque unha ovella estaba os perseguindo ata a casa. Eu non me acordo de Imaginado a policía de Lugo, Hola, ¿qué pasa? Unha ovella que nos está perseguindo ata a casa. Vale, venga, chao. E que vai entrar unha parella? Entran dous, sí. Joder. Venga, pois que entren os protagonistas da noticia, venga. Manuel, ¿qué querías? Bailar un... Eu quería falar con un mon. ¿Qué tal, Manuel? ¿Cómo estás? Ves hecho súper centrado, Manuel. ¿Y Manuela? ¿Qué tal? Qué guapa ves, ¿eh? Sin embargo, Manuel mandacho así, de calquera maneira. Puxo el sol. E
E tú guapísima. E él dixeche, ponte este... Pinta Está moi mellor. guapa, además fucha a peluquería, están chulísimas. Aí, mira o detalle. Manuel e Manuela, isto onde foi? Unha parella de Lugo. Chama a policía. Conocía esa noticia ou non? Eu non me acordo desta, non. Isto debe ser tamén de... no, este é de decembro do 2019. Sí, o 31 de decembro. Ostras, Sí. fin de... Quen chamou a policía? Deixamos a min porque Manuel... Manuel, pregunta a miña compañera Almudena que quen chamou a policía. Se o chamaches ti ou Manuela. Sería ela. Sería ela. Sería ela. Sería ela. Confírmase que son galegos. É raro, non? Que anque te siga unha ovella non chamas a Claro, policía, non? porque lles perseguía. Chamarás a Octavio Villazar. Pero... Que quería a ovella deles? Porque eu Estaba seguía. buscando. Pero... Que dixo a ovella? Que quería? Manuela, vou falar contigo porque Manuel non está. O sea, a ovella iba detrás de vos. Sí. Vale. Que querería a ovella? Perseguirnos. Non se sabe, non? Chamastes á policía, non? Manuel, está ben, Manuel. Pero é bo género, é bo género, sí. É difícil, non? E o máis importante, traballaba sola a ovella ou pertencía a unha banda organizada? Claro. Tamén a noticia, se a ver ben, iba a dicir, é dos nosos compañeiros de Antena 3, bueno, compañeiros. Pero non, que fora chama máis a atención ese tipo de, non? E non coñimos ainda ninguna do Galicia Noticias, Pois é filón aí, Podía haber moita material. Bueno, que parece? Manuel? Sodes parella, quero dicir, estades casados, dormides xuntos, en camas separadas? Dormides en... Esa é a única que teñen clara. Dormides na mesma cama? Sí, xuntos. Non sabemos Non sabedes? nada, cando dormimos non sabemos nada. Non, cando dormes, non. Canto tempo levades casados? Chega, vale, como respuesta, está ben. Como respuesta, está ben. Manuel, tú sabes cantos levades casados, máis ou menos? Sei no menos que ela. Sei, teño menos memoria. Sí. Bueno. Son ou non son? Manuel, algún consello para David que vai casar este sábado? Vistes a David, o que se vai casar este sábado? Sí. Que tal? Super centrado, chaval, verdad? Sí. Maravilloso. Que bote tantos anos como, polo menos como a nós xuntos. Para cantos levades? Canto? 40 e moitos. 40 e 2. 40 e moitos. 40 e moitos. 48. 40 e pico. 48. 48 anos casados, 48. Buf. Pero pareceronche 49, non, Manuel? Sí. 50. Son ou non son? Os da ovella. A mí non me miredes que... Eu diría non. Eu flipo que chames á policía por unha ovella. Eu digo, podo facer hai unha pregunta de comprobación. Que? Sí, que día é o San Froilán? Que día é o San Froilán? Pregunta a pillar. Non Pero- son. Eu non me acordo, son da provincia de Lugo, non me acordo. Se son de Lugo. Claro. E tú sabes que día é o San Froilán? E acaba de ser. Outro día. Non contesten a esa pregunta. Moi bien. Non son. Capciosa. Capciosísimo. Dicimos que non foi. Veña, Non son. son ou non son? Non son. Veña, Non. comprobamos, son os da ovella Manuela. Sí ou non? Espérate un pouco que hai un protocolo, Manuel. Joder. Non vais a estar. Pois da boca. Che, que non. Tamén é verdad, Manuela, que tú traes unhos zapatos preciosos, Para andar atrás da ovella. pero son bonitos os zapatos. E aí metiche unha zapatilla como que te Claro, encanta. foi o que quixo el. Pero... Quería correr atrás da ovella. Non sodes os da ovella? De onde sodes? De Tordoia. Tordoia, que bonito. Pero están casados, sí. Órdenes. Tiña bonitos casados. cuidados. Claro. Sí. En órdenes, sí. Sí, voy a estar diciendo. Estás ben? Todo ben? Sí, sí. Pues moitas gracias aos dous. Un aplauso para Manuel e Manuela. Acertaste. Acertaste. E queda un.
Queda unha ou que? Unha. Queda unha, Venancio, sí. Pasou uno mal, Manuel. Vamos ca última noticia, que é isto? Un mozo de Boiro investigado pola Interpol tras facer saltar unha alerta de bomba nos Estados Unidos por un comentario en internet. Conocíades a noticia? Isto é da hora, tamén? No. Ah, bueno, 2024. Abril 24. Prácticamente. O sea, un chaval de Boiro está investigado pola Interpol, que é a Policía Internacional, Que veña, que veña. por facer saltar unha alerta de bomba nos Estados Unidos. Isto xa con verlle a cara xo, sabes? Imagínate que entra David agora outra vez. E este de Boiro, onde era o bocadillo? Era o bocadillo non era de Boiro. O bocadillo de O Ourense. bocadillo, este bocadillo era De Vilalba, dixo. Ah, este é de Ourense. Ah, bocadillo de Ourense. Sí, sí. Vamos co protagonista da noticia, vamos a ver, vamos a ver. Sí, é importante a pinta, sí. Alex, ese pantalón é de pana, é pana. É de pana, é de pana. É pana? Sí, é cómodo. Non, en serio, é pana. Sí, creo que sí. Non estou moi seguro, Pero corto e pana, é raro, É non? contradictorio. Corto e pana. Ou tes frío ou tes calor. Claro, Alex, se levas corto porque tes calor, te pa que lle metes pana. porque é cómodo, ou que sei. É cómodo, é justoso. É justoso, eu síntome ben con ele. Alex, máis pinta de informático non pode ter, No. Eu quero saber Pero pouco, onde vas? cal era o comentario. Claro, O comentario- pero pouco, porque a noticia di que, no, que el fixo un comentario en internet, E cal era o nas redes, comentario? ao millón, imagino, Cal sería? e a Interpol, que non están pendientes, investigaron. Comentario a favor de Amaya ou de Leire. É que ten pinta de xihadista, pero de chill. Ah, bueno, ben. Sí. Un pouco... No, Alex, polo que sexa, é a típica persona que paran bastante no aeroporto. Polo que sexa. Polo que sexa, sí ou non? Sí, control aleatorio. Aleatorio sí, pero paradesme sempre. No? Sí ou non? Estou de acordo, sí. Pasoume. Tú sabes o comentario ou non? O comentario non literalmente así, pero era un pouco vou poñer uns explosivos en X empresa. Moi bonito, moi bonito. Palabras moi bonitas. Pero en inglés, No, en español. en español. Vou poñer unhas bombas nunhas empresas. Nunha empresa. Pero era un comentario como de rabia ou de... No, era un comentario un pouco de nadie o vai ler, voume a dormir despois, sabes? Sí, tú antes de dormir dices, vou poñer unha bomba en Amazon, outra en Microsoft e outra en Google. Era un pouco a hora e claro, Enviar. tocou. Ui, A mí parece tan marciano que penso que igual sí que hai. pode ser aí, non? Pode ser, Pero por que eu puñaxe o comentario? Por facer a gracia. No, era por uns temas. Por uns Non vou entrar temas. en detalles agora, ¿no? Unhas movidas. Unhas movidas. Unhas movidas Correcto, que tes tú, unhas movidas, non? Sí, señor, A que te dedicas? Programador, Programador. Sí, sí, sí. informático. Eu digo que sí, por eso duns temas. Culpable. Culpable. Sí. O veredicto culpable, sí. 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 Pois vamos a comprobar si Alex, con esta cara de boa persoa que ten, que non se pode ter mellor cara de boa persona, pois puxo en alerta aos Estados Unidos. Que pasou? Espera! Espérate! ¿Cómo estás? Que tal, moi ben. Muy bien. Perdón, Roberto, é que me acaban de dicir que este señor dixo algo que o seu soño é estar tanto tempo na televisión, salir tanto na televisión como sale Eva Iglesias. E dixo con certo rintintín. Non, non. Como a que mí non me- gustaríame salir na televisión tanto como sale Eva Iglesias. Oxe é o primeiro ensaio. Primeiro telexornal Serán, despois Van O se Roder. leva desde as 8:30. Desde máis ou menos. Pero era un chiste, o de... Non, No. era como evidenciar un pouco por onde pasa o meu referente xornalístico. Xornalístico. E que é iso? Que é iso? No, a ver se despois do galloso retírate, vai vir o Eva Iglesias retírate. Ojo, eu vou che dar un consello. Para salir tanto como salveu hai que estudiar moito, Hai que... Todos os días aí. Parecíame, pero... Era non ten pronter, No, ten Como a pronto. ti. Ten pronto. Teño pronto, pero pronter Pronter non. Eu no, digo que me ven así á cabeza e...
Si fai gracia o fen, E si non non... hai nadie pilotando. No, Eva. eres moi guapo, eh? Sí. Voy a poner colorado. Sí, aínda vestido así. Quéreme desmontar, Sí. Quéreme desmontar desde a vergonza. No, estás moi ben. Non estás mal, É que Non. Bueno. Eva, para presentar os informativos, contrariamente ao resto de programas, teñen que ter, tanto eles como eles, teñen que ter certa... Pois mire, o máis ti que boa parexa faríamos informativos. Mira, ves, teño que baixar así un nada. Benvidos O ao telexornal Serán. Dá. Ahora xa non hai... É cousa miña ou ahora nas canles de televisión en xeral hai menos parellas presentando os informativos? Cantos eran todo parellas? Antes, sí. E agora son Ahora poucas quedan. xente máis solta, non? Que é? Son individual agora? Sí. A maioría, no sí. noso caso, Sai máis sí. barato tamén, non? E para dicir o mismo... Esa é verdad. Eva, xa que estás aí, este Dime. chaval Alex puxo en jaque a policía americana, a Interpol, porque fixo un comentario... É de Boiro, Isto hai que dicirlo tamén, Que tal, veciño? É de Boiro. E puxo un comentario en internet que iba a poñer unhas bombas e veu a policía encima. Bueno, pasa ya calquera, isto tampouco... Sí, pero pasou a él, creo. E que hai que dicir? Si é verdade ou mentira? Si é el ou non. E vos que pensades? Sí. Que sí. Leva un pantalón corto de pana, digo, por lo lado. De pana? É pana. É pana. A mí non me ten cara de boiro, Non sei. Bueno, mirámoslo, vos que dixestes? Que sí. Culpable. Veña, Claramente sí. comprobamos. Alex é o protagonista da noticia, sí ou non. Un mozo de Boiro investigado pola Interpol por facer saltar a alarma dunha bomba en Estados Unidos. Sí ou non? Sí ou non? Sí! Então sí, non, sí. O sea, ti fas un comentario. Sí. E depois, como che ven de volta eso? Como te enteras? Pois basicamente eu fume a dormir, pasou o día seguinte, non pasou nada. E o sábado iba eu na estación de tren, super tranquilo, chego con tempo, pillo un pan de pipas, super contento, e de repente... Un pan de pipas. Pan de pipas? Na estación de Coruña, pan de pipas, pan con Pero pipas. tú crees que eso é relevante? Eso é moi relevante. É moi relevante. Colles pan de pipas, que é pan, Pan de pipas. pan que ten como... O pan este duro con pipas incrustadas, toda a vida. A pipa pelada xa. Claro, claro, pan con pipas. E ven a pipa pegada ou ven por dentro tamén do pan? Ben pegade por dentro, está moi rico. Recomendo, cho. Sal, pipa e pan. É unha barbaridade. Que maravilla, É unha barbaridade. E cantos trae cada paquete? Cantos? A veces son moi tacaños, depende. Os das máquinas expendedoras traen como 6, 7. Bueno, non está mal, non está mal. E E de repente chegan 3 paisanos e dinme, Alejandro Dieste. E dixen, sí. E dime, vas ter que vir con nós por un comentario. E dixen, isto é broma, 100%. E de repente sácame como a plaquilla. E digo, a plaquilla, chamase plaquilla. A plaquilla, non? A plaquilla, a plaquilla. A plaqueta. Sácame a plaquilla e dime, sí, tal, non sei que. Eu dixen, mima. E de repente no coche, empezame a ler... A meter un no coche de policía? Sí. E tú con pan de pipas, comendo pan de pipas? Xa non, xa non. Sí. Iba a pillalo e non me dou tempo. Quedeime sin pan de pipas. Vale, e como acabou a historia? Estiven ao mellor no cuartel 4 ou 5 horas. Os meus pais taquicárdicos, buscándome, non? Teus pais teñen que estar moi contentos contigo, non? Sí, a verdade que sí. Estiven como 4 meses sin teléfono, porque a marca do meu teléfono empezou a ser evidencia número 1, e eu pois tiven que usar unha tarjeta prepago, como se estivese en Fariña, basicamente. Pouco así todo. E tú vas poder entrar en Estados Unidos? Terei que probar algún día. Era joven inexperto, fai 2 anos xa. Isto, claro, hai 2 anos desto. Fai 2 anos, era un chaval aí. E non volviche a meterte en máis líos, non? Non volví. Que grande Alex, un aplauso para Alex, que tío, Pero que pasa? Que a policía está pendiente do que escribimos en internet? No, digo, claro. Disque. Claro, porque fixo comentario en internet e veu a policía na estación de tren. Todo Hola, buenas empezou co tardes. pan de pipas.
É que non entendo da pan de pipas, dixo que era revelante e non sabe... No, que non comeu ao final, non collemos. Ah, non collemos. Non está ben, Ana.